Mancomunidade de Montes de Vigo está formada por 13 comunidades de montes e a entidade local menor de Bembride, que forma parte tamén da Mancomunidade. En total temos 1.600 pouco hectáreas, é o 15% do chan de Vigo, e temos comuneiros 8.000 e pico comuneiros. Os montes veciñais en Mancomún de Vigo se empezaron a recuperar pois fai casi 40 anos, que levamos con el, algúns 40, outros 30, outros menos, non? E é curioso porque hai 4 anos que celebramos o 25 aniversario e mirábamos as notas de prensa que había daquela e vimos reclamando casi o mesmo que hai 30 anos, porque a verdade é que en realidad pouco se avanzou en cuanto ao apoio das administracións, non? A Mancomunidade de Montes nestes case 30 anos, pois a verdade é que, bueno, pois leva feito moitos traballos, pero basicamente a partir do ano 2012, que foi cando empezou o Concello de Vigo co plan de emprego municipal, foi un punto de inflexión, porque a partir de aí, ao ter xente contratada, tuvemos un enxeñeiro, tuvemos un arqueóloga, temos xente administrativa, tuvemos distinto personal que nos permitiu, bueno, pois a verdade que un impulso moi importante, e neste momento pois xa estamos nun nivel top. O 2017 foi un ano negro para os montes vigueses, porque nunca habíamos tido así un lume tan importante, non? Hai que recordar que se queimou un tercio dos nosos montes, o sea que casi 600 hectáreas foron pola borda. E é terrible, é tremendo, porque te das cuenta de que aqueles 30 anos que levabas traballando recuperando monte, porque o monte hai que recordar que cando recibimos fai 40, 30 anos, viña das mans da administración pública, estaba en absoluto estado de abandono. Quer dizer, calquera que queira ir ao monte hoxe veza unhas propiedades privadas en estado de abandono, así estaba o monte das comunidades naquele momento. E en eses 30 e tantos, 40 anos, estuveron recuperando, estuveron ordenando os montes, quer dizer, os montes todos de Vigo están hoxe en día ordenados no sentido de o castaño está onde ten que haber castaño, o carballo, o eucalipto, o piñeiro, que están todos ordenados. E entón, venche un lume destas características e che barre eses 30 anos de traballo e pensar que hasta dentro de outros 30 ou 40 anos non vas volver a ter ingresos de madeira ou ingresos, non? Por lo tanto, foi terrible, moi duro. Porque claro, un monte unha vez que arde queda en estado de absoluto e a maleza te come, que aínda que hai plantacións, hai recuperacións, hai a madeira, o piñeiro regenera moi ben, pero a maleza te come, mentre non cubra te come, e nese momento pois hai algunhas comunidades que están xa moi ben, como pode ser Matamá, Comezañas e tal, pero depois Valladares e Coruso, que foron as máis afectadas, pois necesitan moita axuda e moito apoio para, sobre todo para desbrozar e facer as podas de formación e tal. No 2018 o Concello anuncia o anteproxecto de un anel verde que iría dende aquí, partiría xusto daqui do Parque Forestal de Sallans e iría todo hasta Teis, e que era para refacer, en 2 anos iba a estar feito, e a realidade é que, bueno, pois 8 anos despois daquela desgracia, pois nada se fixo. As administracións se botan as culpas unha a outra, a confrontación política, que non, na miña opinión, a confrontación política para o tema dos lumes non debería existir, porque é unha verdadeira desgracia e o vimos este ano co que ardeu en Ourense. Quer dizer, non hai que, xa é imposible esperar máis. Quer dizer, nós consideramos que tal é como ven o cambio climático, tal é como veñen os lumes, tanto o anel verde como a área de defensa estratégica é algo imprescindible e urxente a executar. Esta área de defensa estratégica que nós levamos tramitando coa Xunta dende fai 6 anos, co anterior conselleiro, José González, que era o que impulsaba un pouco eso, e en 6 anos o limpo non se avanzou nada, e non pode ser que decir, isto temos que pasar das ideas aos feitos, pero, porque senón vai vir un lume deste e non vai volver a barrer.